Este ano, a festa do queixo mira máis lonxe. Mira cara ao horizonte. Esta edición está dedicada á emigración. A todas esas persoas que un día fixeron a maleta buscando un futuro mellor. Que levaron Galiza no acento, na memoria, no corazón. Porque a emigración forma parte do que somos. Está nas cartas enviadas dende lonxe, nas fotografías antigas, nas casas que quedaron agardando, nos reencontros, na emoción de volver pisar a terra propia. E hoxe, aquí, en Arzúa, celebramos esa historia compartida. Celebramos a valentía de quen partiu e a esperanza de quen nunca deixou de sentir que podía volver. Un país que sabe que as raíces non se rompen cando se cruzan océanos, que a identidade non se perde, transfórmase. Que Galiza é tamén todos os lugares onde houbo unha persoa galega soñando cun futuro mellor. Arzúa abre os brazos para celebrar o que fomos, o que somos e todo o que aínda está por vir. Unha festa que sabe a terra e tamén a queixo.